Pois de novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Xoel Souto, portavoz do Partido Socialista no Concello de Moraña. Moi boa noite, señor Souto, benvido, como estamos? Boa noite, gracias por invitarme. Bueno, un placer, este é a súa casa e facía xa un tempiño que non viña por aquí, máis ou menos un aniño e algo, e temos que facer un balance porque estamos prácticamente, vamos a poñer aquí un ano das vindeiras eleccións, hai que examinarse no Concello de Moraña e no resto dos concellos. E me gustaría que fixera un balance destes tres, digamos que anos de legislatura do Partido Popular no Concello de Moraña. Vale, pois mira, se tuvera que facer unha valoración de que para min foron estes 3 anos, eu daríalle unha nota de insuficiente. Creo que hai moitos proxectos, hai promesas que salen na prensa, pero eu creo que se falas coa xente, siga habendo os mesmos problemas que fai 3 anos. Creo que, según vayamos facendo esta entrevista, claro, vamos a desglosar problemas e vas ver que o que falamos, eso, creo que ven no 2024, ao finais, creo que vamos sacar mesmos temas e mesmos problemas que naquele momento. E xa non falemos e nos remontamos ao ano das eleccións. Creo que hai problemas, situacións que en Moraña siguen acontecendo e que durante este mandato non se arranxaron. Podemos falar de obras en rematar, saneamentos en rematar, podemos falar de servizos que cada vez son máis insuficientes, e creo que xa todo a mostra en completo un resumen do que é este goberno é o campo de fútbol de Mirallos, que creo que temos largo e tendido para falar aí. Pero o Partido Popular ten maioría absoluta, é dicir, pode levar a cabo, digamos que o seu programa e as súas decisións, as súas obras, pode tomar para diante. É certo, mira, cando foi a entrevista, cando veo aquí o alcalde Sito Gómez, creo que nese momento comentou que rematara, foi no ano 2025, alá por marzo, abril, comentou que rematara o 70% do programa electoral. E eu, que acostumbro a guardar todo, dixo, bueno, vou analizar paso por paso. E sinto, pero teño aquí anotado. Era aparcamentos disuasorios en Santa Lucía. Prometía varios, só se fixo un, é escaso. Área de cans, unha área para os cans. Non se resolveu, nin se creou nada. Crear pazas públicas en todas as parroquias, sen avances. Quería crear un transporte rural para conectar as parroquias co núcleo urbano. Unha proposta que nos levamos na anterior legislatura, que se votou en contra e que ahora eles levan no programa. Inexistente. Sinalización de parroquias. Seguen as mesmas sinais, igual. Completar o saneamento no rural. Seguimos en rematar o saneamento. Creación dun parque de auga. Non se sabe nada. Recuperación do entorno do río Eumia e a Ponte Nova. Isto ten dúas formas de velo, é dicir, primeiro non o conservamos, levan no goberno moitos anos e agora queren recuperalo, que tamén sigue igual, e xa estou rematando. Actividades para a conciliación, non hai ludoteca no Nadal. Ampliación e desenvolvemento do solo industrial, continuamos con 0 metros cadrados de solo industrial. Apoio ao comercio local, isto, bueno, para min é un suficiente, pero, bueno, podemos deixar aí. Plan transversal laboral e fiscal e industrial para a creación de grupos de emprego, 0 pata 0. E colaboración coas asociacións do Concellos, mismos 16.000 euros que levan todo este tempo no goberno. Se o alcalde dixo que levaban un 70%, e aquí conto que hai unhas 11, 12 propostas, e no seu programa levaban 25, pois creo que era unha mentira bastante grande. Bueno, sin salir en defensa do alcalde, pero sí salir en defensa dos veciños, no sentido de que algunhas das obras, por exemplo, saneamento, ou outras de aparcamentos ou isto, digamos que fai un ano se anunciaban de que se iban a facer ou de que tal, e a día de hoxe esas obras están en marcha ou ainda non empezaron? A ver, o proxecto que intúe que quere facer un pouco o goberno é intentar humanizar ou facer máis amable o entorno do núcleo. Están actuando na rúa que temos na rúa do Freud. Entonces, ahora, supuestamente, van quitar unhas plazas de aparcamento e fixeron un aparcamento disuasorio na esplanada de Mos. Un aparcamento que quedou escaso, que seguimos vendo que nos días que hai afluencia, que son os días de feira no Concello de Moraña, sigue sendo escaso e non cumpre as necesidades totales. Logo, non sei que mal preguntácheme. No sentido de que si, por exemplo, o saneamento é unha das cousas que, bueno, poida que estén en obras, que non este rematado, pero que estén en obras. E entón eu preguntáballe, vostede coñece se están en obras, se non están en obras de saneamento nas parroquias? A ver, hai unha cousa que sí que é certo, que
o saneamento que queda en certos puntos na parroquia, é dicir, o saneamento máis grande fíxose en época socialista, que isto xa pasaron moitos anos, e desde aquela deixáronse os puntos onde había grandes pendientes, que eran actuacións máis complicadas, pero é certo que este goberno tuvo casi 20 anos para facer e acometer esas situacións. É certo que son complicadas, son costosas, pero creemos que tuveron tempo suficiente para irlas realizando. Neste mandato é certo que se fixeron algunhas, pero seguimos que non pode haber xente no ano 2026 en Moraña que non teña saneamento. Eso creo que é un déficit grande, creo que ten que ser unha das prioridades e que ten que se poñer encima da mesa. Que sempre se fala, en anos electorales sempre se fala do saneamento, que hai que rematalo, pero pasan os anos, pasaron varias legislaturas deste goberno e o problema sigue encima da mesa. Bueno, si vostedes cando piden información ao Concello, isto lle facilita, quero dicir, en estes momentos, que datos ten vostede de cantos veciños poidan estar ou núcleos sin saneamento, perdón? Podo mencionarlle ahora mismo, porque son na alberguería, quedan algúns na 1000, é certo que había un problema coa unha depuradora de Paraños, que creemos que siguen aí tendo problemas, pero é certo que está cometendo nelas. En San Lorenzo, Porto Pereiro, unha das depuradoras tamén funciona daquela maneira, é dicir, na 1000, bueno, son varios puntos, é dicir, que vemos que sí, que son lugares que afectan a 5 ou 6 casas, pero siguen sendo bastantes. Son veciños como os outros. Exacto. Son veciños como os outros. Bueno, e a situación económica do Concello? Logo entramos imos a parroquias e facemos un pouco máis de balance, incluso de instalacións públicas, colexios, etc., ou centros sociais ou deportivos. A situación económica do Concello, orzamentos e débeda, o que queira vostede analizar desde este punto de vista. Nos aprobouse a finais de ano, a principios deste, aprobáronse os orzamentos. Vimos que son os orzamentos moi parecidos aos de anos anteriores e creemos que non responden aos problemas que ten Moraña. Moraña seguimos perdendo poboación ano tras ano, seguimos sentendo chan industrial, que creo que iso é algo importante no noso crecemento. Para mí Moraña, sempre o digo, sempre que veño aquí, estamos nunha localización perfecta, estamos cerca de 2 núcleos e máis como está hoxe en día o problema da vivienda, Moraña é unha oportunidade de se hubiera traballo ou se hubiera chan para construir, seríamos un pobo emerxente con grandes recursos, porque eso, estamos situados moi preto de Pontevedra, moi preto de Santiago, que igual cunha vivienda asequible sería mellor vivir neste pueblo, en Moraña, e poder acceder a outras cidades. As empresas e un grupo de élite. Temos, no tema dos gestores, temos unhas empresas importantes, pero cando ti que conoces, cando viñeron esas empresas? En que ano? Con que goberno? Por que non se amplía o chan? É unha débeda deste goberno, pero iso é algo que sempre se menciona, que sempre se fala. O Prexón, o Plan Xeral de Ordenación Municipal, claro que non só ten que ver con o noso Concello, sino tamén coa Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia está gobernada polo Partido Popular. Non entendemos como en todo este tempo, habendo lazos, habendo comunicación, non se conseguiu ampliálo ou crear un espazo novo para que as empresas podan asentar aquí. Creo que algo estamos deixando pasar un momento importante. En todo este tempo, si, promesas, sale cada 4 anos, pero a verdad que nos presupuestos... Nos debates, nos plenos, cando se aborda este tema, cal son a xustificación do goberno? Que están a traballar, pero o traballo debe estar nun caixón. É algo que non entendemos. E iso leva no caixón desde o ano 13, máis ou menos. Sí, hubo unha última modificación cando estuvo Luisa Piñeiro e desde esa non se volveu tocar nunca máis. Así seguimos. Despois, por exemplo, tamén en tema, é que é algo que me fastidia bastante, que é, por exemplo, nos orzamentos aparecen os 16.000 euros para as asociacións culturais. O goberno local intenta axudar as asociacións que temos en Moraña, que son un motor importante a hora de organizar actividades, pero vemos que eses 16.000 euros levan sendo iguales desde, non sei, 10 anos, polo menos. E vemos como sempre se solicitan alrededor de 60.000, 70.000 euros e nunca en todo este tempo se chegou a subir a partida. É algo que non entendemos. Bueno, que sí entendemos, porque claro, eu entendo o alcalde sempre di que axuda a todo o mundo, que ele está para todo o mundo. E claro, el prefiere que unha persona lle veña a solicitar a ele os cartos, el se pode ou non darllos, e vendelo como un favor persoal. Pero eu creo que na política non debe ser así. Creo que debemos crear convenios abertos para que todo o mundo poida acceder sen ter por que ter relación co alcalde ou ter que acceder a él.
E creo que iso é tamén facer política e facela de maneira adecuada. Temos que facer programas abertos para que a xente participe, sen ser ou non simpatizante do partido que este no goberno. Bueno, se lle parecimos xa que estábamos co saneamento, imos ás parroquias e aos lugares. Non só o saneamento xa dixo, pero si a mellor abastecemento de agua, supoño que todos teñen abastecemento, a maioría da poboación dos veciños do Concello de Moraña, pero no resto me interesa tamén que logo das borrascas que viñeron, como están, digamos, que as reparacións, vale, dos danos e de toda alumeado, quero dicir que mantemento e servicios, e metemos tamén, se lle parece, as instalacións públicas, quero dicir, centros sociais, centros culturais, etc. etc. Eu aquí quero, gustaríame dividirlo en dúas partes. Por unha parte, é certo que as borrascas deste inverno foi bastante dura, é certo que o Concello creo que atuou ben, habilitou unha partida para intentar deixar todos os desperfectos que se ocasionaron, e nós aí, por suposto que estuvemos con eles, apoiámolo, apareceunos unha modificación de crédito que estuvemos a favor, porque creemos que tamén a oposición tens que ser serio e ser coherente. Tamén lle demos tempo, sabemos que coas choivas non se podía actuar igual no momento, e claro que entendemos que había que darlle tempo, e é certo que están traballando neso. Pero se vamos por outra parte, no tema de infraestructuras de pabillóns, o centro multiusos, aí hai un déficit enorme. É algo que xa mencionamos a outra vez que vin. O pabillón ten un déficit de limpieza enorme, é un déficit a veces tamén de seguridade, non se conserva no estado que se necesita, e non se actúa. E, por exemplo, houve unha actuación para as goteiras, pero é certo que sigue goteando, entonces tampouco se controlan as obras que se realizan. E xa non falemos do centro multiusos, que é un tema que mencionamos aquí a última vez, e sí que no mesmo estado. Temos unha asociación, a Asociación Mulleres Rurais, que fai un Belén increíble na etapa do Nadal, que atrae moita xente, e se ves onde teñen que traballar ou de montar o Belén, que se monta no centro multiusos, teñen que andar colocando caldeiros de agua, porque pingan, porque está caendo, hai goteiras, e caendo, e non son capaces de arranxalo. Durante todo este tempo, que xa fai máis dun ano que ven aquí, e sigo o mesmo problema. Creo que ten que haber outra forma de xestionar os recursos do Concello, moito máis seria, e estar máis preocupados dos problemas do día a día. E nas limpeza de camiños, pistas e carreteras, eso como vai? A ver, eu aí sí que me gustaría pormiñerme a veces un pouco, creo que do lado do goberno. Alumeado e todo eso, porque ademais en Alumeado o Concello de xeito... Sí, no ano de José Cela cambiouse unha inversión importante, cambiáronse moitas luces, moito alumbrado público por luces LED, foi unha gran inversión no seu momento. E con respecto do mantemento, conservación das pistas, é certo que moitas veces as persoas, os veciños, queren que chegues a todos os días, estés en todo momento, é algo moi complicado. Moraña, pois, temos os recursos que temos os servicios que temos, e non se pode, ás veces, actuar da maneira que lle gustarían os veciños. Pero creo que se houbera outra organización, outra planificación, máis transparente, ti indicando ao veciño, pois estes días vamos a facer a limpieza destes viais, pum, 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 e vas facendo un calendario, que os veciños sexan conscientes de onde están os hospedarios do Concello, en que pistas están actuando, creo que tranquilizaría un pouco máis a todo o mundo, porque ao final ti nunca sabes cando van vir polo teu lugar a limpar, porque saben que poden vir polo día, polo santo que haya na túa parroquia, pero despois o resto do ano nunca sabes. Parece que tens que ir ti a rogar ao Concello que vinde limpiar a pista, vinde limpiar este vial, e non debería ser así. Debería ser dunha forma explicada, pois vamos a esta parroquia, vamos a ir tales días, a seguinte parroquia. É algo que non se falla actualmente. Bueno, e o resto de instalacións deportivas, campos de fútbol e todo isto, como está esa situación? Eu creo que a situación do campo de fútbol de Mirallos é algo que creo que sobrepasa. É dicir, no ano 2019 prometías un campo de fútbol por un orzamento de €500.000 que iba a pagar de maneira íntegra a Xunta de Galicia. Aí levaban unhas promesas, un proxecto que, por circunstancias da crise con Ucrania, dos precios, non se pudo facer. A empresa que era concesionaria, pois foi a quiebra e complicou o seu expediente. Pero é certo que, foron facendo obras. O investimento actual ronda ao redor, supera €1.000.000. Moraña non iba a invertir nada,
Pois actualmente xa se fixeron dúas modificacións de decreto, unha de 50.000 e outra que aprobamos o outro día, que se aprobou, de 135.000 euros. É dicir, alrededor de 200.000 euros, que se o campo está alrededor do 1.000.000 de euros que o sobrepasa, casi un 20% do orzamento paga o Concello de Moraña, cando non íbamos pagar nada. E ainda por encima, que o proxecto tiña unhas condicións, o costo é moito máis elevado e non se cumpren esas condicións. Non hai o ximnasio que se nos prometía, os vestiarios equipados, a grada, ainda fun outro día polo campo de fútbol, claro, a grada foi a primeira fase, xa está cometida. E se ves o estado, claro, igual está cometida, terminou no ano 2021, 2022, non sei agora. Pero claro, se ves o estado seu actual de limpieza, é terrible. Unha obra que ainda está sin estrenar xa ten un estado de limpieza, pero terrorífico. Entonces, claro, creo que moi pouco serio por parte do Concello. E aparte, tamén me gustaría dicir que no ano 2024, a que era teniente alcalde por aquela, que era Luisa Piñeiro, saliu a empresa dicindo que xa tiñan preparado un orzamento de 50.000 e que con eso se iba a rematar o campo. Porque en todo este tempo deron plazos de que se iba a estar para a seguinte temporada. Iba a estar para a seguinte temporada, pero estamos no ano 2026 e o campo segue sen rematar. E Luisa Piñeiro dicía que os socialistas dando leccións de xestión era como que os paxos botaran as escopetas. Pero vemos que unha vez máis, unha promesa súa, que era no ano 2024, que ela dicía que para o ano seguinte estaba rematado, no ano 2026 seguimos igual, sen campo de fútbol. E unha cousa me gustaría engadir, a pista de atletismo. Era unha promesa de que eles levaban, de que se iba a facer, que logo intentaron ocultala, pero como nós no pleno lle recordamos que o prometeran, sacándolle pantallazos, donde dicía que nos mentíamos, que eles non prometeran a pista de atletismo. Tuvemoslle que sacar pantallazos do que poñían as redes sociais do Concello e agora van a cometer, é dicir, por un coste de 150.000 euros. Por iso che digo que o campo de fútbol, a instalación toda completa, superará 1.000.000 de euros fácil e igual preto do 1.500.000 de euros. Unha barbaridade para un Concello como Moraña. Que queremos que o campo de fútbol se acabe? Sí, por suposto, dunha vez. Pero que é unha barbaridade que en Moraña gastemos casi máis de 1.000.000 de euros nun campo de fútbol e despois temos outras partidas, como as das asociacións, que levan con 16.000 euros paralizadas. Eso creo que é moi pouco serio de xestionar. E no tema de servicios sociais, centro de saúde, centro de maiores, que o alcalde anuncia por aí que hai un acordo coa Xunta de Galicia. Sí, a verdad que foi unha noticia que vemos en prensa, pero nada de que se levara a pleno, non sabemos... Todavía non foi? Non sabemos nada delo, ojalá que se poda ter unha residencia en Moraña. É certo que aquí no Concello intentáronse fomentar os centros do maior, pero é un pouco que pasa en Moraña. Promociónese, faise, pero despois abandónase. Os centros, as casas do maior, que hai dúas en Santa Xusta, agora mesmo teñen un déficit de xente. E vemos que desde o Concello non se intenta impulsar, non se intenta darlle valor ao que realmente é. Eu, unha persona da miña familia, foi usuaria, e a verdade é que se ves as traballadoras e o servizo que dan, é increíble para un Concello de Moraña. E vemos que desde o Concello non se intenta potenciar eso. Ojalá se poder levar a cabo unha residencia, sexa un servicio moi bo para o Concello. Pero vemos que hai servizos menores, que eso, vamos sacar a foto, ou decir, mira o que facemos, pero despois, a hora de mantelo, deixase morrer. Pero porque non se presta servicio ou porque a xente, os maiores, non acuden ao centro? Moitas veces non se sabe. Eu creo que pensamos que toda a xente ten a información. Claro, hoxe en día comunicámonos todos por redes sociais, pero hai que entender que hai moita xente que... Ese tipo de personas... E falta información. A veces hai que facer xornadas de que vexan o que é. Non obligalos a ir, pero creo que a xente non sabe o servicio que é, entonces por iso moita xente non vai. Creo que non se apostou de maneira real polo que é ese servicio, polo ben que fai a xente. Entón, claro, temos ahora mesmo dúas casas do maior que non temos cobertas as prazas. E o centro de saúde, como andamos? Pois mira, por desgracia, é outro. É que non quero ser repetitivo, pero que é co das promesas. Nós tuvemos unha charla creo, era o xefe, co tema dos cargos a veces perdome, pero era Xosé Flores. Non sei que cargo era por aquel, que pasou por tantos que non me acordo que cargo era. Pero veo... É o director da área sanitaria de Pontevedra. Exacto. Veo ao multiusos a dar unha charla onde dicindo que iban cumprir, que iban conseguir un médico máis, que o centro de saúde de Moraña iba a solucionar os problemas que tiña. Pois, aínda onte, comunicáronme que dos 3 médicos que temos en Moraña non había ningún médico. Ningún médico onte en Moraña. Tiñen que desplazar ou a Cunti se tiñan algunha cita ou se non tiñan que ir ao Paca Caldas.
Creo que é unha situación que en Moraña levamos sufrindo moito tempo. Non pode ser que estemos continuamente con falta de médicos en Moraña. A parte, xusto en Moraña. Bueno, hai falta de médicos en máis Sí, sitios. pero vemos que outros concellos están sendo non. atendidos, pero vemos que en Moraña hai un déficit terrible neso. Sempre, casualmente, sempre nos pasa a nós, co déficit de médicos. E as instalacións son boas? É certo que, para min, o Partido Popular intentou poñer como unha solución, un parche, poñendo foco que, mira o que invertimos en sanidade, que vamos facer un centro de saúde novo. Pero que o problema non era ese. O problema é o problema de persoal. O centro de saúde eu creo que cumpre coas necesidades, cumpre co servizo, que se quería relevar a cabo algunha reforma, por exemplo, cambiar as ventanas, pois eu claro que vería ben. Facer unha inversión tan grande non é considerado necesario, pero se o vai pagar outra administración e vai mellorar un servicio, por min adiante. Pero ainda así, o problema máis importante era o problema de persoal. Na dinamización económica non só está, non só está que é importante o chan industrial para a instalación de empresas, promoción económica do pequeno comercio pero tamén está o turismo e a hostelería e todos os negocios que teñen que ver aí, tanto de turismo rural, etc. Fágame un balance de todo isto. Mira, eu aquí... Xa que estamos ás portas da Semana Santa, como está a Semana Santa, como se celebra en Moraña e que se debera de facer desde o Concello. En Moraña temos unhas datas sinaladas que son as nosas festas. Eu creo que en Moraña en gastronomía destacamos, somos un concello con eso, unhas festas gastronómicas e culturais importantes. Temos a máis importante, que creo que é o Carneiro Espeto, temos, grazas que se recuperou o Porquiño a Brasa, temos outras de índole religiosa como o San Roque, que tamén é importante, pero ao que vou eu creo que non se aproveitan. É dicir, o Carneiro Espeto é o último fin de semana de xullo. Creo que se fixera máis promoción, que se fixeran actividades durante todo o mes, creo que Moraña podía coller turismo durante todo ese mes, non só ese fin de semana. Porque para min hai un problema en Moraña que Moraña é a terra do carneiro, pero se vostede quere comer mañá un carneiro a Moraña, pode ir. Non sabe? Eso é onde vou eu. Desde o Concello tamén axudar a restauración é axudalo a que se Moraña é a terra do carneiro, unha persoa que veña de fora ten que poder comer carneiro ou ese fin de semana. Creo que desde o Concello, se somos a terra do carneiro ou do Porquiño a Brasa, temos que fomentar de maneira verdade a nosa gastronomía. Teríamos que intentar que unha persona de fora que veña a Moraña pudera comer o Carneiro Espeto todos os fines de semana, que superemos que en cada nos bares que hai en Moraña que se vayan repartindo dos que queran participar, que cada domingo houbera un asado do Carneiro Espeto, cada 15 días, empezar de alguna maneira, porque ao final eso é un produto que nos coloca no mapa, pois temos que facer o uso dele e intentar aproveitar para traer a maior xente posible. Isto quería relacionalo un pouco coa festa do Carneiro Espeto. É dicir, así como antes che dixe que había partidas que estaban paralizadas, como a das asociacións, vemos que, en cambio, na festa do Carneiro Espeto, a súa partida aumentou 85.000 euros en 3 anos. Pasou no ano 2023, 140.000 euros, a no ano 2026 aprobouse por 225.000. Ostras, estamos falando de palabras maiores. Creo que unha festa por 225.000 euros ten que estar á altura. Ten que estar á altura. 2-3 días a 225.000 euros hai moito que invertir e creo que se poden facer outras festas de outra maneira, achegando moita máis xente e que nos den moita maior repercusión. Para min é un gasto elevado, non digo que non sexa necesario, pero creo que para a festa que creo que os últimos berres e domingos de verbena se está perdendo xente, creo que hai que poñelo sobre a mesa e que xestionar mellor eses recursos. E, quedanlle outras, non sei, religiosas ou a Rapa das Vestas. A Rapa das Vestas, os Milagres da Mil tamén. Os Milagres da Mil e a Rapa das Vestas. Por exemplo, creo que os Milagres da Mil que para min tamén hai unha certa... Son das grandes que coñece todo o mundo. Sí, pero, aí xa ten unha participación máis privada, máis por parte da Iglesia, que o Concello colabora, pero aí, a organización é máis por parte da Iglesia, que é o que fai os calendarios. Despois a Rapa tamén ten unha asociación. Eu creo que sí, o Concello ten que estar para axudar, ten que estar para colaborar en todo o que necesiten e ten que intentar poñer en alza, porque ao final Moraña somos a nivel gastronómico, os nosos meses fuertes son cerca do verán, esos son as tapas de setembro, de agosto. A maioría dos entonces concellos. Temos que intentar que é o que o que atrae a xente.
Se vemos que isto é unha oportunidade, o noso punto fuerte, temos que poñelo máis no mapa, pero temos que fomentalo moito máis para que a xente veña a Moraña e disfrute. Bueno, señor Souto, me contou da Semana Santa? Non. Semana Santa que hai que facer? A Semana Santa ten moita importancia en Moraña ou non? A verdade é que, tanto por actos religiosos, a hora de actividades non hai nada organizado. Por eso digo. A ver, hai actos religiosos que... Bueno. Pero despois, a partir de aí... A Semana Santa é moi religiosa. Sí, pero a partir de aí vemos como... É que é un problema que pasa en Moraña. Joder, ti un viernes queres ir tomar algo, vamos cenar cos amigos, tomar algo, vemos que moita xente escapa. Ou van a Caldas, ou van a Villarcía, van a Pontevedra. Bueno, porque... No. É que non me conformo con que, bueno, as grandes cidades, no, porque vemos en concellos veciños. Eu teño amigos en Cuntis, e vemos como a xente de Cuntis queda en Cuntis. Vemos como a xente de Caldas moitas... E por que nós non? Porque a veces hai que facer que a xente, e darlle a oportunidade. E creo que en Moraña nisso temos un déficit terrible. E cal é o traballo que está facendo e que vai a facer ou que quere seguir facendo durante este ano que queda hasta o 27 o Partido Socialista? Pois nós creo que seguimos eso, facendo unha oposición seria, porque eu creo que é importante, non podemos decir que non a todo por decreto, senón hai que colaborar cando o Concello necesita ou cando o Goberno necesita, por exemplo, no que falamos ahora no tema das borrascas e arranxo de pistas, pois aí claro que hai que estar a favor, pero tamén dando un toque de atención cando toca. Claro. Creo que eso creo que é a oposición, porque creo que hai aquí ainda moita xente que non se enterou. Isto non vai de siglas, moitas veces, porque arranxar unha pista a un veciño non é un tema de siglas. É un tema de ser respetuoso e de xestionar ben os recursos, que eu creo que é o problema maior que hai en Moraña. Que a veces non sabemos quen está ao rumbo e non sabemos a maneira de xestionarlo nin a súa planificación. Eu creo que iso non é unha sigla. Iso vai nas persoas e nos grupos de traballo. E eu neso teño a suerte de creo estar moi ben rodeado e preparados. Señor Souto, foise o noso tempo, pero ten un minutiño para decir o que vostede queira ou do que non falamos. Bueno, use como pueda. Pois eu para matar, é certo que no meu núcleo así máis cercano sempre digo unha cousa, que creo que Moraña non necesita grandes promesas, senón creo que necesita que as cousas se fagan, e se fagan ben, porque eso, cando te acercas a un veciño a falar con el non quere que lle fagas milagres, el quere que remate sobre en tempo, quere que teña os seus recursos, quere que o Concello este á altura todos os días do ano. E creo que en Moraña neso temos un déficit. Porque eso é o que dicía, non hai que prometer e dicir que sí e botarlle o brazo por riba ao veciño, ter eses pequenos xestos que ao final son falsos xestos. O que tamén che dicía, creo que non hai que dicir que non a todo. En oposición non hai que dicir que non a todo. Hai que colaborar cando toca e arrimar o ombro tamén. E levar propostas. Exacto, e propoñer e construir, eso é, exactamente. E creo que en Moraña, deso nós é a nosa forma de facer política. A nosa oposición vai seguir sendo así seria para estar preparados, se a xente o considera, para o seguinte ano. E eso, creemos que Moraña hai outra forma de gestionar os recursos e creemos que Moraña merece outra forma de facelo para que vaya mellor. Xoel Souto, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Vale. Moitas hasta unha vindeira ocasión, moitas gracias e moi boa noite. Moitas gracias a ti por invitar. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos con Xoel Souto, portavoz do Partido Socialista no Concello de Moraña, con Pablo Leiva, ex portavoz, aínda que veña como portavoz, pero ex portavoz, e principalmente desde onte que xa ten sustituta, portavoz do Partido Popular no Concello de Ogrove, que nos axudou a facer análisis non só da súa xestión, sino tamén, lóxicamente, de analizar a situación política do Concello de Ogrove. E con José Pérez, presidente do grupo Noieses Independientes Agrupados, Noia, que é ex-membro do goberno que, lóxicamente, con esa moción de censura do mes de agosto do ano pasado, pasaron á oposición. Así que isto foi todo o que nos deu de si esta edición de Falemos. Lle agradecemos moitísimo que hayan estado aí connosco. A semana que ven máis e mellor, se é posible. Moitísimas gracias, moi boa noite, saúdos a todos.